Situación que tampouco é responsabilidade dos grupos políticos da oposición, porque o goberno foi incapaz de elaborar nin tan siquera un proxecto de orzamentos para levar ao pleno. Por certo, como se fixo en outras cidades ou en outros concellos de Galicia. 4 anos consecutivos sin levar unha proposta de orzamentos ao pleno só ten unha motivación: a incapacidade deste goberno para dirixir a cidade de Ourense. 4 anos sen levar unha proposta de orzamentos ao pleno que ten un único responsable: o alcalde de Ourense, o alcalde do Partido Popular, o alcalde Jesús Vázquez Abad.